Vale, estamos, ahora que son as 19:13 minutos, estamos con Aroa, Olivia e Vera, que van a entrevistar ao Filipe Torrente Ballester. Temos aquí catro componentes que vos van a presentar elas, vale? Adiante, compañeras. Sí, aquí temos a Clara, a Lucía, a Xulia e a Nico. Como estades? Ben. Pois somos Aroa, Olivia e Vera e hoxe vimos facervos unhas preguntiñas. Comezamos. De que curso sodes? Quinto B. Quinto A? Quinto B. Que trouxeches hoxe a feria? Uns experimentos que fan explosións Sobre todo fixemos reaccións, pero nos, por exemplo, trouxemos un dos ovos. Podedes facermos como un pequeno resumo do experimento? Podedes comentar de que vos encargades cada un, por exemplo. Pois nos encargamos... Nosoutras dúas, Xulia e eu, de un experimento de ovos en vinagre que lle chamamos ollos de bruxa. Que fai eso? Pois é unha reacción química entre a cáscara do ovo e vinagre e fai que desapareza a cáscara. E que quede blandiño e bote. E o de ollos de bruxa? É eso. É que no noso colexio fixemos un proxecto anual de abelas ainas, entón ocorréusenos por eso. Ah, perfecto. eu e tres nenas máis facemos un experimento que chamamos o cerebro de bruxa, porque é un gorro feito por plastilina que hacemos unha mezcla e sale como o cerebro. Eu estou en todos, pero hai un que estou máis que é o caldeiro burbuxeante, o chorreante, é moi parecido do cerebro de bruxa, fai unha reacción con vinagre e bicarbonato de sodio. E trouxemos dos experimentos máis que un non nos funciona porque non funciona bombín, que é de facer unha nube dentro dunha botella, e outro é de poñer cuma de afeitar e que faga como chuvia. Ah, moi ben. É verdade, bueno, contounos un paxariño que é a vosa primeira vez na Culler Ciencia. Como vos estades pasando? Ben. Estivemos investigando un pouco sobre o voso colexio, vimos que tedes un proxecto moi especial. Creo que acabades de comentar, non? O da... Sí. Abelas ainas. A ver, faládenos un pouquiño dese proxecto. É un proxecto que saliu o ano pasado, creo, que facemos cousas sobre personaxes mitolóxicos. Por exemplo, en proxecto, cada vez que acabamos facemos un novo, por exemplo, o Tardo, a Lumia, e facemos, por exemplo, en Entroido fomos disfrazados, e cada clase como que escolleu un. Que é un proxecto anual ou de cada curso ou máis? Cada ano, verdade? E vai por eleccións dos alumnos. E vai por eleccións dos Escollede alumnos. los alumnos, verdade? Moi ben. Por os experimentos que viches na Culler Ciencia, cal é o que máis vos gusta? Eu, por exemplo, non salín moito, estuve aí bastante, bueno, non sei, Tiñades moita xente, non había maneira de salir, verdade? bastante. Sí, hai moita xente este ano. Pero vistes algún por aí que vos chamara a atención, a quen puido? Nada, estes encerrados todo o rato. Máis ou menos. Bueno, Eu vi un, pero só vi un e non me gustou moito. non te interesou moito. Bueno, suele pasar. E iso de que fallo un experimento, verdad? Traedes un experimento e hai un sempre que fallo, eso tamén é moi típico. Que máis, compañeras? Bueno, vos, bueno, repetiríades na feira, sí? Gustaría vos ver o curso que ven, sí? Sí. Sí? Bueno, e algún club de ciencia non tendes, non? Como? Digo, vos club de ciencia no cole non? O que No. traballades como proxecto do centro ou no. nas materias?
por exemplo, isto organizámolo os bibliotecarios, os que son os voluntarios da biblioteca. podíamos elixir vir ou non. Ah, moi ben. Bueno, pois moi interesante, pois nin unha preguntiña máis, verdade? Bueno, pois esperamos que ustedes pasando moi ben e vemos o ano que ven, vale? Sí. Veña, graciñas. Gracias. Grazas a vos.